Esta Feira do Livro do Porto, na edição 2025, homenageia o cantautor Sérgio Godinho. Há uma canção que ele diz: eu estive quase morto no deserto e o Porto aqui tão perto. Eu diria, nós estamos quase mortos no deserto e a Galiza aqui tão perto. Estamos aqui esta tarde para apresentar dois livros que a 30 por uma linha edita em galego. Vamos depois traduzir naturalmente para português, para que possa ficar mais acessíveis aos leitores portugueses. De qualquer modo, quisemos que a primeira edição fosse em galego para transmitir a nossa irmandade com a língua vizinha, com a língua irmã, por um lado, e por outro lado também para manifestar a relação muito próxima, muito amiga, que a 30 por uma linha tem com os galegos, com os escritores galegos, com as editoras galegas e com a língua galega também. Aqui à minha direita está o António Garcia Teixeiro, que vive em Vigo. E é natural de lá. É natural de Vigo. E é natural de Vigo também. Já ganhou o Prémio Nacional de Literatura Infantil-Juvenil em Espanha, em 2018. Em 2017, com um livro fantástico que se chama Poemar o Mar. E aqui vamos apresentar o seu livro Mais Aló do Horizonte. Em português diríamos Mais Além do Horizonte. É um livro infantil-juvenil com uma temática muito interessante, mas já vamos descobrir mais daqui a um bocadinho. À minha esquerda tenho Ângela Gracián, que é de Santiago, Lugo mais concretamente. Também é uma autora conhecida e reconhecida na Galiza, e vamos apresentar hoje aqui o livro que se chama O Norata e a Casa das Palavras Guardadas. Em português, O Norata e a Casa das Palavras Guardadas. É um gosto muito grande ter-vos aqui. Vamos conversar um bocadinho de uma forma muito informal. A ideia é que possamos conhecer um bocadinho melhor o atual panorama da literatura galega e ver, pelo menos questionar, perguntar em que medida é que podemos estreitar os nossos laços de comunhão, quer em termos de escrita de literatura, quer em termos de conquista de leitores. Eu sei que à primeira vista diríamos que para uma editora portuguesa, uma editora pequena, editar dois livros em galego não é de muito bom senso, mas ainda que nos falta um pouquinho de senso, creio que nos sobra em ousadia e em coragem. E nunca se sabe, vamos ver, pode ser que de facto desta coleção que se chama Kids Pocket Book Galícia nasce alguma coisa de importante. A primeira pergunta que eu gostava de colocar ao António Garcia Teixeiro é como é que tu te vês e te relacionas aqui com o norte de Portugal e se conheces alguma coisa da literatura infantil-juvenil portuguesa? Hola, boa tarde. Boa tarde a todo o mundo. Efectivamente, estou moi satisfeito de estar hoxe aquí. Quería estar Armando, pero non quere, fuxiu. Para min é unha satisfacción vivir o ambiente desta feira. Eu amo Portugal profundamente. E teño que dicir que a miña relación coa literatura portuguesa naceu hai moitísimos anos con Alice Vieira. Foi a primeira escritora portuguesa que eu li e que eu ademais publiquei, porque incluímola na colección Árbore de Editorial Galaxia hai moitísimo tempo. Ben, para min eu son un claro defensor da apertura de portas entre Galicia e Portugal. Galicia e Portugal teñen que estar unidas continuamente, sobre todo ese norte de Portugal que tan próximo é a nós. Entón, bueno, pues estou moi ben sellado Portugal pola súa literatura, polos seus editores, por exemplo, con João Pedro Meseder, que lle teño unha garima especial, e contigo, evidentemente, porque 30 por unha liña, pois é o segundo libro que publica, hai moita ilusión, hai moito esforzo, e eu síntome moi orgulloso, realmente, de que se me poida ler en Portugal de algún xeito, como pasou coa miña antoloxía de poesía.
agradecerte moi profundamente pois esa apertura que se necesita por medio de tanto dun lado como do outro. Hai que facer cousas para que realmente esta relación sexa fructífera, sexa aberta e sexa real, non? Entón, bueno, para min isto é unha ilusión enorme, por iso estou aquí. Eu disse na apresentação que tu ganhaste o Prémio Nacional de Literatura Infantil Juvenil em Espanha em 2017. Conta-nos um bocadinho como é que foi ganhar esse prémio. Ai, se eu soubese como se gañan os premios. Eu, a verdade é que o que menos esperaba era gañar o Premio Nacional. Eu sei que se me escapara en algunha ocasión con algún libro, pero xa non contaba con iso. Pero, bueno, a vida ten estas cousas. Eu estaba... ni me acordaba que se fallaba, vamos, que se daba o Premio Nacional dese día. Eu estaba na praia sentado lendo. Era un día 3 de outubro e estaba lendo na praia porque había un tempo realmente maravilloso. Estaba con as cíes de fondo, pero todo isto non é literatura, é verdade. Cando xa o teléfono, dubidei en collelo ou non, porque estes números que cada día que machucan día a día, collino e era o representante do Ministerio de Cultura. Bueno, para mí foi incrível, e díxelle, seguro que non se dá conta que eu estou agora diante do mar galego, poemando, e bueno, foi moi bonito, a verdade que foi maravilloso, bueno, por inesperado, porque nunca pensei en semellante cousa, e por outra banda, porque é un premio a poesía galega, é un premio tamén a literatura infantil e juvenil galega. Que isto fose un libro en galego foi para min unha emoción realmente especial. O título é em si curioso, Poemar o Mar. Conta-nos um bocadinho da tua relação com o mar. Quem te conhece já sabe que tu, se pudesses, naufragavas no mar, mas conta um bocadinho a quem não te conhece de onde é que vem, porque é que tens essa paixão grande pelo mar. Bueno, porque para min a infancia sempre é unha referencia, digamos que humana, non? Os meus mellores recordos de cando eu era pequeno, que tive moitos desagradables, non podo esquecer que a miña nai morreu cando eu tiña 9 anos. Teño que dicir que foron na praia de Samil. Os mellores momentos da miña infancia estaban ben sellados o mar de Samil, ese día a día, ir a Samil no verán e agardar que chegase o verán para ir. E iso foi para min moi importante. Por outra banda, cando tive momentos así un pouco difíciles, sendo adolescente, pues escapei moitas veces as rochas do mar e mirando o mar, pois intentaba que os meus pensamentos tivesen un aspecto moito máis positivo do que realmente tiñan. En definitiva, e despois un libro que me enamorou e que ademais foi vital na miña vida, como foi Marinero en Tierra de Rafael Alberti, que trataba do mar, que eu adoraba eses poemas, que tive a sorte de coñecer a Rafael Alberti, de convivir con el varios anos, que me animou moitísimo a escribir. El gañara con ese libro o Premio Nacional de Poesía no ano 50, unha cosa así. Que me iba a dicir a min despois? Que anos despois iba a gañar eu cun libro tamén referido ao mar, porque non é o mar, neste libro non é, digamos, un catálogo de obxectos mariños, sino que son sensacións, son xogos, son creacións, son todo aquilo que eu considero que a poesía debe ter, desde posibilidade de reflexionar, posibilidade de xogar, de crear palabras, de pensar. Bueno, eu creo que iso é para min moi importante. Bueno, e aí está un pouco reflectido todo, ou recollido todo o que significou para min gañar ese Premio Nacional, que, por certo, me abriu portas a poesía durante un tempo, ao menos en Galicia. Nas escolas galegas se leu máis poesía durante, polo menos, un par de anos ou tres. Eu fui a moitísimos lugares para ler poemas en voz alta, porque para mí son fundamentais, e, bueno, esperando que se retome, porque eu creo que baixou outra vez a lectura da poesía. Já vamos falar um bocadinho mais sobre este livro Mais ao Lado do Horizonte, mas vamos ouvir agora um bocadinho a Ângela.
A Ângela é tradutora, inclusive traduziu alguns livros meus para galego e, portanto, também temos uma relação de amizade que nos une. Ângela, diz-nos um bocadinho qual é o teu conhecimento da literatura infanto-juvenil portuguesa. Pásame como Antonio García Teijeiro. Eu coñecín máis a literatura de adultos portuguesa e a poesía de adultos portuguesa porque fixen filoloxía galego-portuguesa e aí xa contáballelo antes aos meus fillos e máis a José Manuel. Hai xa casi 38 anos fun becada con unha bolsa na Universidade de Letras de Lisboa e fixen un curso de literatura portuguesa. A infanto xuvenil veu despois grazas a xente como Antonio García Teijeiro, Agustín Fernández Paz, que introduciron nas coleccións de literatura infantil galega os autores portugueses de renome. Álvaro Magalláns, Alice Vieira. Aí empezaron nas coleccións xuvenis, empezou a lerse os autores portugueses a lerse en galego. E fala-nos um bocadinho do teu percurso como escritora de literatura infanto-juvenil. Porquê este público e não outro? E fala-nos um bocadinho do teu recorrido. Bueno, antes de nada agradecer, porque este é un libro que vai sair en portugués, para mí é un salto. Entón, se miramos cara atrás cando empecé eu nunca imaginaría este salto a poder publicar en portugués, así que moi agradecida e a Beira inaugurando con un premio nacional e unha persoa da talla intelectual e persoal de Antonio García Teijeiro, ¿no? Que máis apostou por un xénero tan minoritario e aí está, e aí co premio nacional, así que obrigada. Bueno, eu creo que naceu un pouco, sempre digo, eu era lectora máis de adultos, non fui profesora de infantil, e, sen embargo, cada vez que teño preto uns rapaces, uns nenos, eu engancho, incluso cos meus propios fillos. Ao principio, de anos que están aquí, eu necesitaba contarlles o mundo para que foran aprendendo para esa inmersión lingüística rápida, e eu contáballes as historias e eles quedan enganchados. Eu creo que a miña maneira de ver o mundo achégase moito aos nenos. Entón, eso xurdiu tamén por contacto con nenos da familia, que eu lles contaba historias, apagábamos a luz e entón xa non se lía, xa se contaba, eu inventaba. Isto falouse unha vez con editora nos anos 90, nos anos 95, 96, e díxome, pois, escribo se pasamos. E aí empezou cos Petos cheos de cinza, que foi o meu primeiro libro, que tivo esa experiencia real, como este tamén tivo unha experiencia real de partida, que foron aqueles contos que eu lle contaba a miña sobrinha e que ela cada fin de semana que eu chegaba pedía que fosen os da semana anterior, non os novos, porque ela recordaba. Entón aí foi onde eu descubrín que, bueno, que polo que podía contar lles podía gustar os rapaces. E de alguna maneira eu penso que estaba toda esa tradición da oralidade na que eu me criei. Antonio falaba do mar e de Vigo e de Samil, eu podía falar de Gracián, que é a miña aldea, e que a puxen aí no nome en homenaxe ás aldeas pequeniñas de Galicia, onde estaba tan viva esa tradición oral de aboas e avós que contaban o que xa oíran dende a noite dos tempos. E eu creo que iso fai que sexamos, eu tiven a sorte de ser alfabetizada, entón xa acceder á literatura escrita, pero que xa xa unha capacidade de narrar innata na nosa xeración, na nosa familia, vamos. Muito bem, vamos falar agora um bocadinho sobre os livros. António, porquê um livro assim? E eu quando digo porquê um livro assim, um livro com esta temática, diríamos que é uma temática atual, mas é uma temática que não se costuma ver muito tratada, escrita na literatura infanto-juvenil. Porquê esta ousadia? Pois sí, é certo. Eu sempre fui unha persoa que odiei a violencia de todo tipo. E houve unha canción, había moitos anos, que cantaba Víctor Manuel, e que se chamaba El Cobarde. E recordo perfectamente que aquela figura que él cantaba del cobarde, para mí non era un cobarde, para mí era un valente, era un mozo que decidira non ir á guerra. E entón era mal visto polos compañeiros, etc.
foi unha idea que me quedou aí sempre moi gravada. E chegou un momento que foi importantísimo. Eu lía o periódico todos os días e iba recortando unha serie de fotos que para min eran significativas, que sabía que de aí podía sair unha historia. E fui recortando, e fui tamén guardándoas nunha carpeta. Chegado un momento sentí a necesidade de reivindicar a figura do cobarde entre comillas, desa persoa que non está disposta a matar por matar. E entón, pois, collín a carpeta, saquei ao chou distintas fotografías e fui engarzándoas. Cada fotografía me levaba a un relato. Entón, busquei un conto marco, fui engarzando cada unha dos relatos que iba dando e naceu este libro. É unha clara reivindicación antimilitarista, antiviolencia, antibélica. E iso é algo que o levo dentro. E por desgracia, dicías ti, João Manuel, que segue estando de moda. Segue estando en vixencia. Que estamos agora neste momento con Palestina, con Ucrania, con Yemen, con África que se desangra? Por desgracia é un tema que nunca pasa. Hai dous temas, sempre digo, que nunca pasan de moda, que son o amor e a guerra. En este caso, pues bueno, eu optei por algo que me parecía importante, un libro que eu quero moitísimo, por iso xo puxen nas túas mans, que para mí é unha honra que saia en portugués, porque amo a lingua portuguesa. E esta é un pouco a idea de como naceu este libro. Efectivamente, é un libro pouco habitual, non hai un libro moi parecido a ese, nin é un libro que queira, digamos, que aproveitar modas. Non, este libro xa leva tempo escrito, non vai por aí. Pero bueno, moi contento de que este aquí, que teña unha nova vida aquí en Portugal, en Galicia, e para iso estamos, non? O António disse uma coisa importante, que é, estes livros que nós estamos a editar agora não são traduções ao português, são livros inéditos, originais. E estes autores cederam-nos o original em galego, nós publicamos em galego, vamos agora traduzir posteriormente para português. Não o fizemos ao mesmo tempo com a intenção de dar primazia à língua galega. Depois de estar editado em galego, vamos traduzi-lo para português. Ângela, portanto, já perceberam que este livro do António Garcia Teixeira versa a temática genérica da guerra, ok? Portanto, estamos aí todos, precisamos de refletir sobre isso, também os mais pequenos precisam de refletir sobre isso. Realmente, máis que da guerra, de rexeitamento da guerra, de reivindicación de aquel que non quere matar, non? Sí. Que supoño que hai moitos en plenas guerras, sí, pero evidentemente non saen nunca a luz, e se algún sae, sempre será marcado. Entón, bueno, non é un libro de guerra, sino un libro, bueno, é duro en algúns momentos, é duro, evidentemente, pero o que reivindica fundamentalmente é a valentía, a fouteza de alguén que decidiu non matar, e non é doado. Ângela, fala-nos um pouquinho do teu livro. De onde nasceu, qual foi a ideia matriz, quais são assim os grandes eixos que, no teu entendimento, este livro projeta e quer fazer chegar ao leitor? Antonio acaba de dicir o amor e a guerra. Este libro é o amor á palabra. Eu volvín á casa familiar, trouxen a miña biblioteca, que co paso dos anos xa vai tendo bastantes libros, entón veu unha muller axudar a cuidar a miña nai, e esa muller ás veces traía un neno que estaba por ali, e eu quería que lera, e aquel neno pois non lía, neno de 6, 7 anos, e a mai dicía, cando iba a limpar a biblioteca, dicía, non che queda vida para ler todo o que tes aí. Entón eu vía que había un rexeitamento ao que era ler,
e a importancia de ler. Un día estaba eu ali, pois, non sei, sentada, lendo, e veo unha nena e dixo, é que é un libro? Entón aí é onde eu sempre digo que cando escribes ten que haber unha frase, unha imaxe, unha palabra, algo que te impacta, para dicir, isto é argumento. Ou por menos a mí sempre me sucede así, hai algo que é un detonante. E entón dixe, teño que escribir un libro onde lle explique aos menos que é un libro. Entón eu empecéime a preguntar que era un libro, e nesta aldeiña onde vivo, que é a de Gracián, cada vez está máis despoboada, porque a Galicia interior cada vez está máis despoboada, entón a xente morre e os gatos que quedan nas casas veñen ás casas habitadas en estado semisalvaxe para darlles de comer, e había un mundo de gatos ali, que cada vez son máis, e eu creo que tiven como a imaxe do libro. Entón era a idea dese gato que chega das 1000 vidas dos gatos. Eu de nena de aldea vivín coas historias dos gatos, vivín coa presencia dos gatos en un animal, o que dicía Antonio do Mar. Para min os animais que estaban preto do bosque eran como moi familiares. Eu abro a porta da casa e teño unha carballeira, entón iso forma parte moitas veces da miña literatura, porque é o inmediato, narramos moitas veces o inmediato, e os gatos falan. Entón eu creei esa historia un pouco nesta liña. E logo está tamén a idea da oralidade, porque está Bento conta as historias, porque en realidad, ainda que non teñamos acceso á cultura letrada, ao libro como tal, sempre nos contaron historias. Entón Bento contalles a eses gatos, contalles historias, porque representa a tradición oral. E logo, cando por fin entran na Casa das Palabras Guardadas, que é unha biblioteca onde non existe, só existe cando a abres, é un lugar como inmaterial que existe na imaginación e na ficción, entran e aí coñecen o que é un libro, aqueles gatos que veñen de vidas pasadas, que non coñecían, o que coñecen o que é un libro, explicanlles os outros gatos, con palabras que eu creo que pode entender un neno ou nena, que é realmente un obxecto, un paralelepípedo rectangular ou cadrado, que ten de fascinante para que ou de non fascinante, non? E hai 14, 13 gatos. Bueno, hai 14 porque 13 hai gatos supersticiosos e 13 é un mal número, non? Entón, van aí descubrindo o que é un libro, e nesa Casa das Palabras Guardadas están os ratos leóns, que son leóns porque len, porque e vanlles contando historias, e aí tamén é a outra parte do libro, que é dicir, a historia existe na boca de quen a conta, e segundo como se conte, a historia é unha ou outra. Entón eu quixen facer unha homenaxe a Xerezade, aí está Armando Requeixo, que fixo unha reseña fantástica que titula Xerezade, porque os gatos realmente que están, os ratos desa biblioteca sálvanse porque lles contan os gatos cada noite unha nova historia, e esas historias son deconstruídas. Esta historia de Penélope, pero non a de Ulises, senón a da propia Penélope, a da muller que quere navegar, como decía unha poeta galega, Xoana Torres, que tamén foi a primeira, bueno, que foi, non tamén, senón que foi a primeira en darlle a volta ao mito en Galicia, o mito de Penélope. E ao final do libro, o que quero convencer, ou polo menos deixar a mensaxe, ou deixar aí esa idea, é que unha vez que entras na ficción, xa non podes nunca sair, xa non podes. Si entras realmente na ficción, na capacidade de inventar, de ler vidas inventadas e de vivilas con estes personaxes que están aquí, que é o que din os ratos, xa necesitan e van marchar na busca de novas aventuras, porque xa a vida sen libros, sen palabras, sen aventuras, xa non é igual. E esa era un pouco a idea que naceu así. Agora uma pergunta indiscreta. Chama-se Honorata, que é uma gata, e a Casa das Palavras Guardadas. Tu tens um livro, O Rato Honorato. Há algum problema em Galícia com o nome Honorato e Honorata? Efectivamente, eu teño un libro que se chama Honorato, Rato Enamorado, non? Bueno, é un rato tamén, pero o meu rato é poeta. É un pouco como os ratos que nos conta na nosa querida Benelo Baense, que dá gusto escoitala. Porque realmente é así, non sei, é un pouco, eu creo que un pouco, polo menos no meu caso, por ono, rato, va un pouco por aí, non? Pero bueno, o meu é un rato poeta, é un rato
que lle gusta moitísimo crear, rimar, e bueno, como os ratos les gusta escoitar, crear contos, en fin, creo que están unidas neste caso o de Ángel e o meu, dúas cosas moi importantes. Por unha banda, o que dixo era esa narración oral tan rica que se pode perder e que gracias a moita xente que hai certos esforzos non se perde, esa importancia que a mí tanto me influiu para empezar a escribir poesía para os nenos, a poesía de tradición oral, e por outra banda a poesía en sí mesma, non? Tan maltratada a nivel editorial, a nivel social, a nivel educativo, tan máis que maltratada, esquecida, non? Eu levo toda a miña vida. Xa dixen que eu non sería o mellor poeta do mundo, pero que dende logo moi pouca xente pola poesía en Galicia fixo o que levo facendo eu, eso tamén o podo decir. É do único que podo presumir, do moito que traballo pola poesía, revisando ás veces outros xéneros e pateando vía colexio por sitios onde moita xente non quere ir porque non é rendible. E entón para min a poesía é vida, para min a poesía significa absolutamente todo, e entón, bueno, vexo que están moi relacionados á literatura de tradición oral, a poesía. Bueno, creo que por aí hai bastante, porque non esquezamos que Galicia ten unha tradición oral maravillosa e unha poesía tamén magnífica. E por que o Narata? Bueno, o ratiño de García Teijeiro está no libro, porque eu quixen homenaxear os escritores galegos que escribiron sobre gatos e ratos, porque este é un libro sobre gatos e ratos. Entón hai un ratiño que pinta cores e que está no libro, que é o de Antonio, e además pono, e está a ratiña Lúa de Fina Casal de Rei, de onde van os fillos de Lúa, que sube esa goleta e entra na Casa das Palabras Gardadas. Eu chamei o Norata porque cada gato aquí e cada rato teñen un nome significativo, como nome común, non é? Entón é o Norata honrada, a rata que se comporta con honor, con honra. Non hai Zapato porque é un gato camiñante, hai Chumbalagato porque é un gato divertido, o sea, que está sempre brincando, hai Insensato porque é un gato que non pensa, está despois dentro dos ratiños, está o ratiño de Antonio, está Contacontos porque é un rato que sempre está contando as historias. É dicir, os nomes son simbólicos e eu pensei que iso que era con honor, unha gata que coñece a palabra honor e se comporta con honor. Ilustrata, que é a gata que máis libros leu no mundo. Então posso deduzir que o teu livro é uma homenagem ao livro e às bibliotecas. Sim. Essas seriam palavras-chave para ti? Sí, a Casa das Palabras Gardadas é toda a biblioteca, sí. E o libro tamén está aí, é o argumento. Alguém de vocês quer fazer alguma pergunta? Tem alguma curiosidade? Podem fazer em português. Ou em galego. Então, quase para concluirmos, eu ia sugerir que cada um lesse um pequeno excerto do seu livro e, antes ou depois, explicar um bocadinho porque é que estão a escolher esse extrato de livro para ler. Podemos começar por ti, António. Conto antes ou conto depois? Non, mellor leo despois. Bueno, mellor digo antes, sí. Unha das fotografías que máis me impactaron no seu momento, cando recollía esas fotos, esos retallos, era un tanque, o canón, e colgadas do canón, prendas de roupa humana. Iso foi para min un flash bastante grande. Escribín este texto que dicía así, o capítulo 7: a nena viu a roupa secando no canón dun tanque, dun monstro de ferro, dun monstro que destruía todo o que atopaba no seu camiño. Agochada tras dunhas pedras gigantescas, miraba con espanto o que ocorría ao seu redor. De quen era aquela roupa pendurada dunha trompa asasina?
Sentiu arrepios cando volveu a súa mente aquel monstro destruindo casas pequenas como a da súa avoa. Que fixeran eles para seren abatidos por eses carros que levaban nas súas entrañas a destrucción? Quen lles permitira aparecer nas súas vidas arrasando aquilo que só lles pertencía a eles? Como chegaron ata eles se ninguén quería verlle ese horrible rostro que cuspía fume? E agora estaba ali parado, falsamente inofensivo, sostendo as roupas de homes convencidos para matar. A nena non o pensou máis. Saiu correndo do seu acocho directa cara ao tanque. E cando estivo fronte a él, comezou a darlle patadas como unha tola na parte dianteira do monstro da guerra. A continuación, perdida nas báguas da impotencia, deu un chimpo, 2 chimpos, 3 chimpos e arrincou as prendas do canón para apertalas contra o seu peito. Foi un acto conmovedor. Un soldado saiu do buraco e ficou pampo perante aquel espectáculo infantil. A nena fíxose dano no pé. A nena estaba mancada pero nada de tiña. Chorando de dor e sobre todo de rabia, afastouse, coxeando nunha carreira perdida cara a ninguna parte, izando no vento aquelas bandeiras roubadas á guerra. Eu vou explicar, eu escollín a verdadeira historia de Penélope porque son da xeración dos 90, aínda vivíamos na ideoloxía da dictadura e cada vez, agora non, pero daquela, cando eu era xoven, vivimos moitas veces, moitas mulleres, un silenciamento e unha pasividade da que eu podería contar anécdotas que vos ian facer rir, non? No bacharelato, a primeira vez que o rapaz que lles gustaba a todas que estudaban no Instituto Femenino me escolleu a min para levarme a dar un paseo en moto e me levou a tomar algo, me dixo senta aí. Despois eu empecé a falar, chegaron uns amigos, empecé a falar, empezou a dar patadas por debaixo da mesa para que non falara. Eso a min marcoume moito. Entón creo que hai que cambiar, agora xa está, xa moitas me precederon e as que ven xa son imparables, pero quero falar de outra Penélope, non da que está esperando, non da que está calada. Penélope cansa de esperar por aquel viaxeiro chamado Ulises que marchara e non regresaba máis, guindou o tapiz que tecía o mar e despois montou nunha barca, co desexo de vivir ela tamén unha vida rica en aventuras. Na verdadeira historia de Penélope, a moza que nunca se fixo vella esperando por Ulises nin se aburriu en absoluto, correu tantas aventuras como a él. Tamén regresou a Ítaca xa anciá, despois dunha vida chea de emocións e coñecementos. Tampouco a ela recoñeceu a súa familia cando chegou, de tanto como a vida cambiara, excepto Argos, o can fiel de ambos, que movía o rabo sen parar, nada máis uliscar a súa presencia no peirao da illa de Ítaca. Nesta historia, cando Penélope, que era tan aventureira como a Ulises, atravesou a porta da que fora a antiga casa de ambos, a amendoeira do tapiz de flores, barcos e ondas que ela comenzara a tecer o día da partida de Ulises, a amendoeira floreou porque, por fin, chegara a Ítaca a primavera da vida, esa que Penélope levaba nos seus ollos, ricos tamén como os de Ulises en aventuras e experiencias. Queria dizer que os livros estão disponíveis para vocês poderem adquirir se quiserem. Aqui eu trouxe alguns para vender. Se não quiserem adquirir, aqui está no stand número 15, também lá estão. Basta pedir os livros do António Garcia Teixeira e da Ângela Gracián, que estão disponíveis. Eu prometo que, pelo menos até ao princípio do próximo ano, 2026, estará cá a versão portuguesa para os leitores portugueses. E, entretanto, nós vamos fazer algumas apresentações em Vigo e em Santiago, ou por aí, em Lugo, para darmos a conhecer estes livros também ao público galego. Queria agradecer ao António e à Ângela o facto de terem vindo aqui, agradecer também o facto de terem confiado
na 30 por uma linha, que é uma editora pequena, independente, da cidade do Porto, e portanto isso para mim é uma grande alegria, porque é uma prova de confiança no nosso trabalho. Bueno, eu teño que agradecer moitísimo este esforzo e eu síntome moi honrado. Primeiro porque o que dixen antes, que hai que seguir tendendo lazos Galicia-Portugal. Despois porque realmente son edicións moi cuidadas e feitas con moitísimo agarimo. E concretamente no acto de hoxe, pois para mí coincidir con aí será un placer. Escribe moi ben, a mí gusta moito como escribe, moi lírica e me gusta moitísimo, e compartir con ela este tempo pois foi unha maravilla, porque a última vez que estive con ela, que se está en Galicia os dous, foi aquí en Porto tamén. Entón, bueno, moi agradecido de verdade a esta publicación, máis agradecido aínda que saia en portugués, e, bueno, a vosa disposición sempre foi un placer absoluto. Bueno, o agradecemento é meu, Antonio, para mí. Viñestes aí esa xeración abrindo o noso camiño e eso é impagable, cando estaba todo por facer, cando había todo que demostrar, no campo da poesía, pois importaban os escritores, porque en galego pois, fostes os pioneiros que empezaste a escribir, e bueno, e toda esa xeración, e moitas grazas polo que acabas de dicir, pero a admiración é mutua, e tamén todo o meu agradecemento a 30 por unha liña, que editou maravillosamente este libro, con ese gato que o abarca todo, ese gato que está lendo, e que é un argumento difícil de vender en tempos de argumentos como máis livianos, non? Creo que demostra un pouco a importancia que a literatura como concepto ten para vos, porque é un libro difícil, eu son consciente e espero que esa aposta que acabades de facer por un libro que ten un peso filosófico metaliterario grande e pois que dé a froitos, pero moitísimas grazas, porque creo que vos marca como selo e eu feliz de estar aquí. Eso que estás dicindo ti fago extensivo tamén ao meu. Tampouco é un libro doado, nin é un libro complaciente, nin é un libro cómodo, un libro complicado, complexo e poético tamén, porque hai moita reflexión nel, hai moitas palabras, moitas preguntas que quedan no aire, hai moitas... un libro que non dá respostas, que plantea preguntas pero que non dá respostas. Ten que responder o lector ou a lectora, e iso para mí é moi importante, non? Por iso que abondo que estaba dicindo Ángela de que é unha aposta valente, porque se poden publicar moitos tipos de libros, bueno, sin tanta complexidade ou máis comerciais, para entendermonos un pouco. Comezastes con dos libros que é unha especie de reto, non? Que estean aí. Por conseguinte, moitísimas gracias, claro, iso que dixo Ángela me parece moi xusto que salientarlo. E achegar tamén o feito de achegar as dúas linguas irmás, non apostar por que as dúas linguas irmás se acheguen, editar en galego e en portugués, creo que tamén é unha aposta moi valente e necesaria, pero moi valente por outra parte. Muito bem, os livros estão aí, vocês são os leitores, vocês é que podem julgar. Vou pedir ao António e à Ângela que fiquem aqui mais 5 minutos para o caso de alguém querer alguma firmita. Pode ser? Vá, obrigado pela vossa presença, obrigado àqueles amigos que, não sendo galegos, quiseram também participar nesta conversa. Obrigado pela vossa presença e pelo vosso carinho. Resto, boa tarde para todos.